Que tal? Moi boas tardes. O tren entre Vigo e Ourense, Ponferrada ou Barcelona segue paralizado porque a vía mantense cortada á altura das Neves e hai que facer un transbordo en bus. Todo se debe a este descarrilamento dun tren de mercadorías que segue sobre as vías e vai para longo porque o Adif calcula que tardará días en lograr retiralo. Ese novo percance na rede ferroviaria galega chega nun momento no que se abre outra preocupación pros viaxeiros. O Goberno busca fórmulas para deixar sen efecto as indemnizacións que Renfe debe pagar cando os trens chegan con atraso. Unhas compensacións que PP, Junts e Vox sacarán adiante no Congreso hai só uns días. Que la reforma vaya a tener, desde mi punto de vista, las patas muy cortas. Nosotros estamos estudiándolo desde el punto de vista legal, pero es evidente que Renfe, en un escenario de libre competencia con otras dos compañías, no puede verse obligada a observar un compromiso de puntualidad. E unha nova de alcance pros milleiros de galegos que preparan oposicións. Antes de que remate o ano vanse convocar 1000 novas prazas de funcionario en Galicia. 700 delas serán de acceso libre. O conselleiro de Facenda anunciou no Parlamento que esta será só a primeira dunha serie de convocatorias que virán nos próximos anos para cubrir as 5000 xubilacións previstas no sector público galego. Se lles preguntamos que cancións lembran máis, seguro que moitos de vostedes retroceden ata a adolescencia. E non é casualidade, un recente estudo científico confirman que as lembranzas musicais máis fortes se forxan en torno aos 17 anos. Neste telexornal Mediodía contaremos de por qué. E nos deportes hoxe poderán escoitar a conversa entre o árbitro e o VAR no penalti que marcou o partido do Depor contra o Córdoba. Banquillo, por favor. Voy a pitar penalti y a sacar tarjeta roja por ocasión manifiesta de gol por agarrón. El número me lo enseña, por favor. Álvaro Moreno non viu a infracción nun primeiro momento, pero decidiu que era agarrón ao dianteiro. Penalti e tarxeta vermella. A vitoria do Depor asenta o na cabeza da segunda división, posto de ascenso directo á primeira. Temos por diante unha tarde en que só quedan moitas nubes e chubascos no terzo norte. No sur levanto deste luns cos ceos despexados. Hai vento do norte e temperaturas máximas en lixeiro ascenso, pero non se confíen porque o frío entra a partir de mañá e faino con forza. Antes de que remate o ano, vanse convocar en Galicia 700 prazas de acceso libre á Administración Xeral da Xunta e 300 máis de promoción interna. Anunciou esta mañá o conselleiro de Facenda no Parlamento, onde defendeu o proxecto de lei de orzamentos para 2026. Hoxe pasan a súa primeira votación, a aprobación definitiva será o 16 de decembro. Señorías, en Galicia temos un goberno que presenta orzamentos, baixa os impostos e reduce débeda, como logo veremos. Mentres que en España temos un goberno que segue sen orzamentos, continúa a subir os impostos e aumenta tamén a débeda. A oposición pide a devolución das contas e pídelle á Xunta que elabore novos orzamentos, Jesús. Si ola, pois o grupo se cabe máis crítico con estas contas que presenta a Xunta foi o BNG, porque di que ese aumento global do 2% non chega para atender ás necesidades que ten Galicia. Puxeron un especial énfase, por exemplo, en solicitar que aumenten as partidas de prevención e loita contra os incendios. Algo máis aberto o diálogo, a chegar a certos acordos nas próximas semanas. Nas chamadas emendas parciais mostrouse o grupo socialista, sempre cando, eso sí, cumpra a Xunta algunhas das condicións que puxo o seu voceiro, entre elas que a Xunta acepte parte da quita a reducción da débeda que ofrece o Goberno Central. Democracia Ourensana pide a devolución dunhas contas que di só priorizan as provincias atlánticas. Efectivamente, vostedes entenden que Galicia é eso. Galicia é, pois, a un lado e outro da AP9. Gómez Besteiro comezou a súa intervención cunha pregunta. Para quen goberna este goberno? O líder socialista lanzou un órdago maior, di estar disposto a apoiar as contas do PP se acepta 5 propostas. Entre elas, a rebaixa da débeda que ofrece o Goberno Central, dedicar máis fondos á vivenda, á dependencia, á atención primaria e á loita contra o lume. Son propostas pensadas para que os galegos e as galegas poidamos ter unhos orzamentos millores. A pelota está no seu tellado.
A política antiincendios foi unha das grandes críticas do BNG. Segundo os nacionalistas, a Xunta segue apostando polas receitas do pasado. Eu non sei que ten que pasar neste país. Onde está o cambio que precisa Galiza neste ámbito? Desde logo, nestes orzamentos non. Non porque fan vostedes outro exercicio de ilusionismo. Meten máis recursos para a extinción, efectivamente, pero non se toca unha coma do modelo. O Partido Popular acusa a oposición de utilizar sempre os mesmos mantras e bulos. Aspiran a derrubar o construído e a entorpecer o que xa está en marcha. E pediulles que tomen nota deste Consello de Castelao. Non lle poñades chatas a obra na mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe nela. Hai sitio para todos. En Madrid, o Goberno Central dá hoxe o primeiro paso para elaborar os presupostos xerais do Estado, aínda que vai ter moi difícil sacalos adiante. Ese primeiro paso consiste en presentarlles ás comunidades autónomas a senda de déficit, é dicir, o límite de gasto e o nivel de endebedamento que poderán asumir nos próximos 3 anos. Pero, María Cheda, son exactamente as mesmas cifras que o Congreso xa rexeitara o ano pasado. Iso é, Marta de Arriba. De feito, o Goberno pretende que as comunidades autónomas únicamente se podan endebedar ata o ano 2028 nun 0,1%. Acuden os representantes das autonomías a esta reunión sen esperanzas, din, sen grandes propósitos e tachana de pantomima. Por que? Porque chega tarde cando as contas da maior parte dos territorios xa están en marcha para o vindeiro 2026. Continuar esta reunión, sabemos que xa van no último punto da orde do día, o máis importante, o financiamento autonómico. Piden os presidentes que sexa equitativo entre todos os territorios, pero polo de agora sen grandes acordos co Goberno. Dun signo ou outro, todas as comunidades coinciden nunha cousa sobre esta reunión. Para Castilla-La Mancha é un pouco tarde. En Canarias nos llega tarde. Que chega tarde tamén para Galicia. Tiña que haberse celebrado hai moitos meses. A maioría das comunidades autónomas xa temos elaborado nuestros proxectos de orzamentos. Los hemos elaborado sin coñecer datos importantes como a senda de estabilidade, como a regla de gasto. Agora a ministra de Facenda proponlle ás comunidades un obxectivo de déficit do 0,1% pros próximos 3 anos. Lo cual tamén nos poda dar maior margen. Maior marxe para endebedarse e ter así máis recursos, resume o conselleiro asturiano. Uns 5.500 millóns de euros calcula Facenda. Isto sobre o papel, porque na realidade a senda de déficit ten que conseguilo aval do Congreso e vai ser moi difícil. Montero xa levou estas mesmas cifras o ano pasado e non conseguiu aprobalas. E Junts volve a avisar se o Goberno trae o mesmo. No, e haurá presupostos. Non haberá presupostos xerais. Por esta razón, as comunidades do PP cualifican de paripé a reunión deste luns e piden a Facenda que se centre na reforma do sistema de financiamento autonómico. Nesta última idea, que Facenda se centre na reforma do sistema de financiamento autonómico, afondou hoxe Alfonso Rueda. O presidente da Xunta cree que o sistema leva caducado máis de 10 anos. E vemos que isto nin está nin se lle espera para non variar. Xa sabemos de sobra que se o Goberno quere seguir chegando a acordos bilaterais, que ahora vemos incluso que benefician a unhas comunidades respecto a outras, o que non vai facer nunca é convocarnos a todos ao redor dunha mesa para que discutemos e chegamos a acordos. Lamento moitísimo que isto non se produza, e mentre non se produza, Galicia vai seguir perdendo. E mentre se discute se se reforma ou non o sistema co que se reparten os cartos entre as autonomías, a economía española desacelérase. O Goberno estima que imos pechar o ano crecendo o 2,9%, pero despois de vir dun 3,5% de crecemento. Son 6 décimas menos o que medraremos este ano. A desaceleración da economía seguirá o ano que ven, porque en 2026 está previsto que o crecemento sexa do 2,2%. Así e todo, o Goberno cree que o PIB, o noso crecemento, a nosa economía, segue sendo robusta. Ser capaces de crecer, de hacerlo de manera fuerte, robusta, sostenida y además hacerlo con un elemento de responsabilidad fiscal, es decir, con una reducción de nuestra ratio de déficit sobre PIB, una reducción de nuestra ratio de deuda sobre PIB. As previsións do Goberno coinciden coas que fai Bruxelas, 2,9% de crecemento este ano, 2,3% o próximo. No conxunto da zona euro, as previsións son do 1,3% e do 1,2% o vindeiro ano.
E hai preocupación no cadro de persoal de Telefónica cos 6.000 despedimentos que a compañía quere facer en todo o país a través dun ERE. É o 7% do cadro de persoal. Hoxe mesmo reuniuse a dirección cos sindicatos para comunicarlle os detalles do expediente de regulación de emprego. O Goberno galego tenta evitar que os concellos apliquen subas na taxa do lixo como as que xeraron polémica na comarca do Morrazo. Amplíanse as axudas autonómicas para evitar taxazos aos consumidores. Gloria. Si, Marta, efectivamente, o vindeiro ano 2026 a Xunta vai destinar máis de 20 millóns de euros para axudar os municipios e evitar que este repercutan directamente nas familias e nos negocios ese incremento no recibo do lixo. Dende o ano 2022, a Xunta mobilizou máis de 100 millóns de euros con este fin. Segundo explicou hoxe Alfonso Rueda, foi o goberno de Pedro Sánchez e non a Unión Europea quen decidiu incrementar ese recibo. De repercutirse directamente nas familias ese incremento, segundo os datos da Xunta, estas terían que pagar como mínimo 230 euros máis ao ano. E a Xunta de Galicia, dende o primeiro momento, única comunidade no noso país, está axudando os concellos máis de 100 millóns de euros dende o ano 2022 para paliar o impacto deste tasazo e axudar os concellos de xeito que non teña que repercutir, polo menos de xeito tan directo, tan cuantioso, nos consumidores finais, que son os domicilios, as industrias. Medidas tamén para as empresas que precisan chan industrial para instalarse en Carballo, onde xa non hai terreos dispoñibles. A Xunta vai investir máis de 28 millóns de euros en ampliar o polígono empresarial de Bertoa nun 50%. Prevén que as obras das novas parcelas comecen dentro dun ano. En materia de vivenda, o Goberno galego aprobou hoxe destinar 7 millóns de euros para rehabilitar edificios na zona vella de Vigo. O obxectivo é facer como mínimo 59 novas vivendas de protección social e 12 locais comerciais. A Xunta multiplica en 4 a achega que viña facendo o Consorcio do Casco Vello. Agora mesmo, dúas rúas permanecen cortadas. A razón, o colapso deste edificio que onte á tarde se viña abaixo. Literalmente, dúas plantas do interior colapsaron, o que provocou un grande estrondo e tiveron que ser desaloxados os veciños do edificio colindante, que agora están á espera por parte do Concello información e, sobre todo, seguridade. Nos minutos, todos os detalles. A vaga precoz de gripe fixo que a Xunta activase o plan sanitario de inverno. As principais recomendacións pasan polo uso da máscara. Nuns intres, neste telexornal, contámoslles máis. E todos moi pendentes tamén hoxe do fiscal xeral do Estado á espera de sentenza tras o xuízo por revelación de segredos. García Ortiz asistiu na Coruña á toma de posesión da nova fiscal superior de Galicia. Y hacernos, bueno, pues los solucionadores de problemas que debe ser la justicia, no los creadores de problemas. Ese debe ser nuestro empeño. Leire Díez, a coñecida como Fontaneira do PSOE, estaba citada esta mañá para declarar ante o xuíz que a investiga por tráfico de influencias e suborno. A súa defensa pediu que se anulen as gravacións onde se presenta como man dereita de Santos Cerdán, porque considera que vulneran a súa intimidade. Neses audios, Díez ofrecíalle favores ao fiscal Ignacio Estampa a cambio de información delicada de mandos da UCO. No Congreso vimos a Carlos Mazón, que compareceu na comisión de investigación aberta pola DINA. Mazón asegura que se actuou ese día en función da información da que dispoñían. Dixo que non lle correspondía dar a orde para enviar a mensaxe de alerta aos cidadáns e que se fixo cando decidiron os técnicos. La consellera Salomé Pradas nunca se negó a que se mandara el mensaje, nunca me solicitó consulta para autorizar el mensaje, no me corresponde a mí, ni siquiera le corresponde a ella esa autorización. Se envió cuando los mandos operativos entendieron que era el momento adecuado para hacerlo. Yo no tenía previsto ir al CECOPI. Sí, no tenía previsto ir al CECOPI, tenía previsto estar informado, recabar la información correspondiente, porque nadie me esperaba allí para tomar ninguna decisión. Nada hubiera cambiado si yo hubiera llegado antes al CECOPI. Nada hubiera cambiado. E cando se cumpren 2 anos de legislatura, o centro-dereita segue ampliando vantaxes sobre o bloque da esquerda segundo a enquisa de NC Report para La Razón. Entre o Partido Popular e Vox,
superarían de feito os 200 escanos, que son 25 por riba da maioría absoluta. Ata 149 podería obter o Partido Popular e por riba dos 54 Vox. O PSOE baixaría ata os 107 escanos e Sumar sufriría o maior desgaste de todo o arco parlamentario, con 8 ou 9 deputados fronte aos 31 que ten agora. O Bloque Nacionalista Galego, segundo esta enquisa, obtería 2 escanos, un máis do actual. No Partido Popular creen que a enquisa amosa que os españois non creen os vídeos propagandísticos de Pedro Sánchez. Os socialistas remarcan que, pese a debilidade parlamentaria, aprobaron case medio cento de leis estes 2 anos. Hai un gobierno que legisla, un Parlamento que aprueba leyes y que eso en ningún caso es debilidad parlamentaria. 22 millones de personas ocupadas, el país que más crece de las economías avanzadas. No sé cómo se tomarán los millones de jóvenes que no pueden acceder a una vivienda los vídeos de Sánchez diciendo que España va mejor que nunca. O cómo se tomarán esos vídeos de Sánchez los millones de familias que no pueden llegar a final de mes. Con esa enquisa, o PP ve o goberno esgotado. Os socialistas reivindican a labor legislativa destes últimos 2 anos. E estes días, esas voces xa acabamos de escoitar, estes días xa comezamos a ver ofertas do Black Friday que se celebra a finais de novembro, pero que moitos comercios adiantan. Empezou nos Estados Unidos, pero medrou rápido, e é xa a campaña de descontos por excelencia para a maioría dos galegos. Iso sí, hai moita desconfianza. Un 69% cree que as marcas hinchan os prezos días antes para que despois pareza que baixan. Os expertos recomendan facer un seguimento de prezos para evitar trampas e falsos descontos. Eu vexo que van comprar, pero ao final non mercan case nada. Porque eso é estar ao mesmo prezo sempre. Baixan un pouco, pero tampouco é gran diferenza. Esperamos máis as datas de Navidad. Home, claro que merecen a pena. Ainda que por outra parte nos van a timar seguramente, pero... Depende do produto, ou depende da marca que o venda, pero, bueno, pouco cuestionable. Hai vos descontos, porque eu miro, sí. O que pasa que, bueno, eu son de compra normal e corriente, cando hai que facela e nada máis. E outra cousa que nos pode afectar ao peto, o goberno busca fórmulas para non ter que indemnizar os pasaxeiros de Renfe que sofran atrasos superiores aos 15 minutos. Aprobou no Congreso cos votos de PP, Vox e Junts, pero o Ministerio de Transportes tenta que non se chegue a aplicar. Si tú le obligas a trabajar con un compromiso de puntualidad distinto al de las otras dos, le estás abocando a no competir. Y eso está restringiendo el derecho que tiene la propia compañía a fijar sus precios y a competir. Por tanto, creo que esa omisión pues, hace que la reforma vaya a tener, desde mi punto de vista, las patas muy cortas. Óscar Puente anunció un plan para incrementar desconto arestora. Óscar Puente anunció un plan para incrementar a velocidade do tren que une Madrid con Barcelona. Di que a viaxe poderá facerse en menos de 2 horas porque os trens irán a 350 km por hora. O plan inclúe construir unha nova estación ao sur de Madrid, en Parla, para que os viaxeiros poidan ir dende Andalucía a Barcelona sen entrar na capital de España. Unha obra está causando moita expectación en Oleiros. Están usando un guindastre xigante para instalar a cúpula dun novo multiusos en construción. Esa cúpula, Reyes, pesa 60.000 kilos. Sí, é que ocupa unha superficie de 1.450 metros cadrados. Para poder colocala sobre o corpo central deste novo edificio multiusos foi necesario un guindastre especial cunha capacidade de carga de 750 toneladas. Numerosos curiosos se achegaron esta mañá ata estas obras do futuro edificio multiusos de Bastiagueiro para seguir ben de preto a espectacular operación programada para este luns. A colocación da cúpula, que pesa 60.000 kilos, ocupa unha superficie de 1.450 metros cadrados e mide 135 metros de perímetro. Que pode ser especial. Supoño que será un espectáculo, non sei. Como pesa tanto eso, dicen que pesan un montón de toneladas. Chama atención o subir inteira, como van a facer.
A complexa e vistosa manobra bailenta comezou contra as 11 da mañá. 2 horas despois, os operarios afanábanse en nivelar ben a cúpula para poder erguela sen problemas e encaixala sobre o corpo central deste inmoble bautizado como a Colmea, que acollerá todo tipo de eventos culturais, deportivos e sociais. O edificio desde fora vese que como unha pirámide que vai decrecendo en altura para que o impacto visual sexa menor e podase ver o bosque que está detrás, que é importante, non? E logo o edificio surde tamén como un círculo ou un polígono con forma circular, un pouco por esa idea democrática de que todo o mundo este a mesma distancia do foco. Está ben que faigan estas cousas, sí. Muy bonito y para lo que va a ser me parece un edificio de maravilla. A Colmea terá unha capacidade para 4.000 persoas, conta cun investimento de máis de 12 millóns de euros e está previsto que estea rematada a finais do 2026. Un atropelo arrepiante conmocionou esta mañá os veciños de Sevilla. A condutora levou por diante un home sen darse conta e arrastrou o corpo ao longo d'1,5 km ata que outro peón a alertou. Un home morreu esta mañá en Sevilla atropelado por un vehículo sen que a conductora se dese conta do sucedido. A víctima, un home sen fogar, quedou atrapada debaixo do vehículo ata que este se detivo nun semáforo situado a 1,5 km do lugar do atropelo. Foi entón cando outro automobilista advertiu a conductora de que arrastraba algo baixo o vehículo. Nese momento, sobre a capital andaluza, chovía con intensidade. Levantaron el vehículo con sus maquinarias los bomberos y ya pudieron sacar el cuerpo de esta persona que supuestamente, bueno, pues no se movía, la verdad. Se veía que era una persona adulta porque ocupaba todo el largo de la camilla. A policía local fíxose cargo da investigación do que de momento se considera unha morte accidental. Os investigadores analizan as imaxes gravadas polas cámaras de tráfico situadas na zona para poder esclarecer o ocorrido. Tamén en Sevilla celebrouse esta mañá o xuízo rápido contra Cayetano Rivera pola presunta negativa a someterse a unha proba de alcolemia despois de sufrir un accidente nunha rotonda hai 10 días. O toureiro di que se despistou ao buscar o mando do seu garaxe e queixase do xuízo paralelo ao que asegura o están sometendo os medios de comunicación. Ningún coche implicado, ninguna persona implicada, solamente yo. ¿Qué problema hay? Un percance mínimo que le podría haber pasado a cualquier persona. ¿Mi culpa? Haberme despistado. Sí, se han dicho demasiadas cosas, ese es el problema y ese es el juicio paralelo popular al que me estáis sometiendo los medios de comunicación. Tamén continúa a investigación para aclarar as circunstancias da morte da cantante Encarnita Polo na residencia de maiores en que vivía. Os forenses analizan as facultades mentais do home que a esganou esta fin de semana. Polo de agora segue ingresado na área de psiquiatría. A morte de Encarnita Polo, a que fora figura da copla e da música pop dos anos 60 e 70, sucedía esta fin de semana na residencia de maiores de Ávila, onde levaba residindo nos últimos anos. As investigacións policiais apuntan a que foi outro interno que levaba pouco tempo no centro o que, segundo todos os indicios, puido esganala cando se atopaba no seu cuarto. Agora serán os médicos forenses os encargados de indicar se este home de 66 anos pode ser imputable por este delito debido ao seu estado psiquiátrico. O suposto asasino segue baixo custodia policial ingresado na unidade de psiquiatría, pasará a disposición xudicial cando as súas condicións o permitan. Encarnita Polo levaba anos apartada do mundo da televisión, onde chegara despois de triunfar nos escenarios e abandonar o mundo discográfico. O seu corpo recibía sepultura este sábado na intimidade familiar. E 3 persoas resultaron feridas nun accidente esta mesma noite en Tomiño. O coche saiu da vía á altura da parroquia de Tebra e quedou emborcado no fondo dun desnivel duns 4 metros. 2 dos ocupantes saíron polo seu pé, pero o que viaxaba nos asentos traseiros tivo que ser liberado polos bombeiros. Despois, os equipos de emerxencias tiveron que subilo en Padiola ata a ambulancia que o levou ao Hospital de Vigo. Pois na mellora da seguridade das estradas autonómicas na provincia de Pontevedra vanse investir case 2 millóns de euros. A Xunta aprobou hoxe esa achega para acondicionar viais nos concellos de Vilanova de Arousa, Meaño, Sanxenxo e tamén As Neves. E tremendo susto que levaron os veciños do centro de Ferrol. Un edificio en ruínas colapsou e houbo que desaloxar os veciños do Portal do Lado e pechar o paso na zona. Demetrio.
Sí, ese paso continúa agora mesmo pechado para os vehículos e tamén con un perímetro de seguridade para os peóns para evitar riscos a maiores. Colapsaba no interior este edificio onte ao longo de toda esa xornada e tiveron que ser desaloxados os inquilinos do edificio que está xusto a continuación do mesmo. De momento aínda non poderán regresar ás súas casas. A última información apunta que será o xoves cando poidan facelo, aínda por confirmar nos próximos días. Tamén ao longo das próximas horas os operarios xa procederán a apuntalar no interior deste edificio para evitar que continúe colapsando, que se acabe derrubando un edificio, por certo, que xa leva con varios expedientes urbanísticos ao longo dos últimos anos. Os veciños reclaman que se solucione este problema que xa veñen arrastrando dende hai moito tempo. Os especialistas da Policía en desactivación de explosivos, os grupos TEDx, cumpren 50 anos. O rei arroupou os axentes dunha unidade que liderou a loita contra o terrorismo da ETA. Os familiares dos 188 falecidos en acto de servizo renderon homenaxe á súa memoria. Un acto no que tamén se recordou outra unidade policial, a de ciberdelincuencia, que naceu hai 30 anos e dende aquela non deixou de crecer. Majestad, señor... Na Unión Europea están á espera do que determina a investigación sobre a sabotaxe dunha liña férrea en Polonia. María, témese que detrás da sabotaxe poida estar Rusia. Sí, as autoridades europeas agardan polo resultado da investigación aberta na Fiscalía polaca tras a explosión dun artefacto que destruíu un treito das vías do tren que une Varsovia con Lublin, unha ruta de vital importancia para o envío de axuda humanitaria a Ucraína. Foi un maquinista o que deu a voz de alarma. Hai uns días, Polonia tamén xa detectaba sospeitosas manipulacións que afectaron ao seu servizo de trens. Estas presuntas sabotaxes ao sistema ferroviario polaco súmanse a outros episodios de drons que hai unhas semanas obrigaban a pechar aeroportos aquí en Bruxelas ou en Dinamarca. Son imaxes dun novo ataque do exército dos Estados Unidos ás embarcacións que transportan droga dende América Latina. Desta vez foi no Océano Pacífico e morreron os 3 tripulantes a bordo os que a Casa Branca acusa de narcoterroristas. Neste contexto, o presidente Donald Trump anuncia conversas co de Venezuela, un dos países na diana norteamericana, pola permisividade coas redes de narcotráfico. Rodeada de granjas de vacas, de cerditos, de aves, de todo tipo de animales. Un día se puso en mi ventana un halcón. A natureza galega namorou a Claudia tanto que esta canaria decidiu cambiar o seu Tenerife natal por Rodeiro, un concello de pouco máis de 2.000 habitantes no interior da provincia de Pontevedra. Nuns minutos coñecemos a súa peculiar historia. E ollo, porque o virus da gripe volve a adiantar a súa chegada a Galicia. Seguro que coñecen xa casos en xente cercana ao seu día a día. Empézanse a rexistrar contaxios e Sanidade activa xa dende hoxe o plan de inverno. Tentan mellorar a prevención e preparar os recursos ante posibles picos de demanda. Andrea. Si, as principais recomendacións pasan polo uso da máscara, mesmo cando non hai síntomas, sobre todo nos centros de saúde, nos PACs e nas urxencias hospitalarias. As principais novidades desta campaña, que por certo remata o 31 de decembro, son, por exemplo, a suministración de alta dose a maiores de 70 anos e a ampliación da vacinación infantil aos 11 anos. Se falamos de datos, a semana pasada rexistráronse 182 ingresos por gripe, un 23% máis que a semana pasada. Comezou xa oficialmente a epidemia de gripe. Está circulando ahora mismo es el virus de la gripe A y es de mayor transmisibilidad y con cuadros de mayor gravedad que el B. Del 23-24 hubo una gran incidencia de complicaciones por neumonía, pues este año eso es un interrogante. Os virus mutan cada temporada, pero permanece o xeito de lles facer fronte. A epidemia comeza co 75% dos maiores de 80 vacinados e cunha alta taxa de nenos inmunizados coa nova intranasal. As vacinas non evitan o contaxio, pero reducen a gravidade das posibles complicacións. Como son la hospitalización por neumonía, infarto o ictus que están asociados al virus de la gripe, es muy importante seguir las recomendaciones del centro sanitario en los lugares en los que se debe llevar la mascarilla
como son las unidades de críticos, de inmunodeprimidos y de las urgencias. Os protocolos de lavado de mans e hixiene respiratoria e manterse lonxe de maiores e vulnerables se se teñen síntomas son as ensinanzas que quedan da pandemia. Neste ano, apenas hai casos de COVID e o VRS que adoita aparecer antes da gripe aínda non comezou a circular. Hai que previr contaxios de gripe e abrigarnos porque a mediados da semana anuncias un baixón importante nas temperaturas que xa se empeza a notar nalgúns puntos da Galicia interior. Toca abrigarse, bufanda, luvas e un bo abrigo. Marchou a chuvia e chegou o frío. Frío. Las chaquetas, calentadores, al niños también, medias térmicas. Bueno, eu de momento, como ben ves, da boina, de guantes, etcétera, pero bueno, aquí hai cousiña quente. As temperaturas van a ir baixando xa mañá martes, pero sobre todo na xornada do mércores e especialmente na do xoves. Temperaturas moi baixas noite do xoves ao venres e do venres ao sábado. Sen tempo non foi porque seguindo co refraneiro dende Santos ao Nadal é inverno natural. As temperaturas vanse poñer casi a cero, pero bueno, no mes que estamos é normal. As zonas altas do leste da provincia de Lugo, aí é onde se agarda que haxa esas precipitacións en forma de neve. Tamén no Xistral, moitas localidades do interior de Galicia, as súas máximas non chegarán nin aos 10 graus. O cambio non será dunha hora para outra. Prevese que o tempo vai arrefriando conforme avance a semana. O xoves será posiblemente o peor día, aínda que, como a todo, depende para quen. Muy abrigadita, pero me gusta mucho el clima de aquí. Es el primer invierno que voy a pasar aquí en Galicia. Influencia anticiclónica, ventos do nor-nordés, chegada de masas de aire frío, que é xustamente o que temos esta semana. Semana fría, pero sei que soleada, perfecta para disfrutar das estampas propias do outono e de ríos e fervenzas a reventar despois da chuvia dos últimos días. En Avilés tentan volver á normalidade despois das fortes chuvias desta noite que provocaron inundacións e cortes de tráfico. En apenas 3 horas recolléronse na cidade asturiana case 100 litros por metro cadrado. A auga anegou garaxes e baixos comerciais. Aquí estamos pendentes dos traballos para retirar o tren que descarrilaba esta fin de semana nas Neves, nesa vía que une Vigo con Ourense. A circulación segue interrompida arestora e os pasaxeiros fan o traxecto en autobús, Xoán. Si, dende o apeadoiro das Neves, situado a apenas 100 metros de aquí, puidemos achegarnos o máis preto posible, comprobar a forza do impacto do descarrilamento. 9 dos 17 vagóns que levaba o convoi saíron por completo da vía e acabaron, como se pode ver, uns a cabalo dos outros. Un revoltallo de ferros en que se converteu esta parte do tren cuxo peso é dunhas 1000 toneladas, incluída a carga unhas 35 bobinas de aceiro que ian destino ao Porto de Vigo. Técnicos do Adif estudan agora o mellor xeito de retirar o tren, mentres a Garda Civil trata aínda de averiguar as causas do accidente. Os técnicos do Adif estudan como despregar o operativo de retirada do convoi, xa que a forza do impacto convertiu os vagóns e os raís nun amasillo de ferros. A orografía do terreo dificultou o acceso e a instalación dos guindastres. 8 vagóns apenas sufriron danos e poderán ser retirados pola propia vía. A operadora privada Captrain é a propietaria do tren e é tamén responsabilidade súa despexar os carrís. Aínda que as primeiras hipóteses apuntan a un desprendemento do noiro pola chuvia como causa do accidente, a Garda Civil investiga tamén outras posibles causas. Está todo destrozado, ademais son uns pilares de pedra, de hormigón e todo, e tuvo que desplazarse algo para que o maquinista, porque é lógico que pasen, non? Pero non creo. Tras a limpeza da vía, tocará acometer a reposición dos carrís e tamén do tendido eléctrico, uns traballos que puideran prolongarse durante semanas. Mentres, Renfe dispón dun servizo alternativo en autobús para desplazar os pasaxeiros afectados. Medra a poboación en Galicia. Os últimos datos do INE falan de 20.000 galegos máis no último ano. Moitos veñen de fora e algúns de ambientes e de climas moi diferentes ao noso. Ese é o caso de Claudia, que cambiou Tenerife por unha aldea de Rodeiro no interior de Pontevedra. Hoxe toca día de recados na vila e Claudia baixa desde unha aldea de só 3 veciños a onde se trasladou hai xa 11 meses desde Tenerife.
Quedou con nós diante da Casa do Concello. Yo no le he visto ningún contratiempo a vivir en una aldea perdida en lo rural de Galicia, sino al contrario, porque también la acogida de la gente ha sido tan buena. Allí, no sé si pasa en todas las grandes ciudades, pero nos volvemos tan individualistas y tan mirando para adentro que la gente no se ve, todo el mundo está enfadado, estresado, rodeada de coches, de tráfico, de asfalto. Ese tipo de estrés diario, que yo ahora no vivo, yo creo que es lo que más agradezco. Esta canaria atopou en Rodeiro unha vila con servizos, só o 4% de paro, fibra óptica e outra forma de vivir. Rodeada de granjas de vacas, de cerditos, de aves, de todo tipo de animales. Un día se puso en mi ventana un halcón, flipando. Este ano chegaron a vivir aquí outros 4 urbanitas. Se lle vendeu a un holandés, a esta muller de Canarias, a unha de Guatemala y a otros de Madrid. Sí, es que es verdad que el problema de la vivienda es un problema muy agravado en toda España, en algunas zonas más grave porque hay mucho turismo que también presiona, como Canarias o Baleares. Aquí en Galicia todavía se puede vivir de otra manera. Son moitos os atractivos do rural. Entre os de Ourense, por exemplo, está o termalismo. Aquí, na cidade en concreto, temos as termas da Chavasqueira, tamén as de Outariz, pero por toda a provincia varios balnearios teñen augas con propiedades medicinais que son un grande atractivo. Hai darredor de 250 puntos espallados por boa parte da provincia de Ourense nos que nace auga termal. Con todo, tan só se explota unha terceira parte deles. Aí se inclúen 8 balnearios. Neste de Laias, por exemplo, pernoctan cada ano unhas 33.000 persoas. Teñen tamén un centro de alto rendemento para piragüistas e remeiros, o que chegan máis dun milleiro de persoas ao ano dende diferentes partes do mundo. Nós somos unha empresa sin ánimo de lucro, entonces a valoración facémola máis ben por o gasto que se xenera, non? É dicir, aquilo que vai destinado pois a pagar soldos, a materias primas, entonces podemos decir que cada estación termal move en gasto unos de 3 a 4 millóns de euros, non? Un impacto económico que chega especialmente ás zonas rurais onde se ubican a maioría destes establecementos. Son en moitos casos a empresa que xera máis postos de traballo no concello no que están ubicados e iso dá un pouco a importancia de que ter infraestructuras de hotéis bañarios de 4 estrelas en municipios pois rurais e de escasa población é moi importante para o seu dinamismo. Pola estación de Ourense pasan cada ano máis de 2 millóns de viaxeiros. A pouco máis de 2 horas de tren, o termalismo ofrécese como alternativa a un mercado de máis de 6 millóns de persoas, sen esquecer ademais a súa variante internacional. 23 anos leva Termatalia promocionando o turismo de saúde. O termalismo, din, segue medrando da man da innovación para ofrecerlle ao cliente cada vez mellores servizos. Bon Jovi, to Elton John, Dire Straits, David Bowie. Madre mía, recorda toda a adolescência que era increíble. Cando pensamos na música das nosas vidas, a maioría viaxamos ata a adolescencia ou a primeira mocidade, e o curioso é que lembramos con todo detalle letras e melodías das cancións que escoitábamos daquela. Un estudo acaba de concluir que as lembrazas musicais máis profundas se forman na adolescencia, Nuria. Sí, e máis concretamente aos 17 anos, que é un momento da vida en que o cerebro é máis sensible ás emocións, en que forxamos a nosa identidade e tamén os vínculos sociais máis fortes. É por iso que, segundo este estudo, lembramos con máis forza a música que escoitábamos nesa etapa. O estudo revela, ademais, que hai diferenzas entre homes e mulleres. As mulleres lembran máis as cancións relacionadas coa emoción e eles, os homes, as que teñen que ver co grupo social. As melodías que marcaron a nosa adolescencia están gravadas a ferro na nosa memoria, sobre todo as que escoitábamos entre os 12 e os 25 anos. Porque, bueno, a música ten a capacidade de activar a parte emocional, autobiográfica, tamén o sentido individual de identidade e do placer. Non hai recordos máis nítidos que os que evoca unha canción que escoitábamos cando éramos novos. Cuando me pongo a escuchar las rancheras, me dan recuerdos de mis abuelos. María Dolores Pradera, cousa rara, verdad?
Pois na xuventud gustoume desde un principio, hai veces que si volvo a escoitar unha música, unha canción dela, pois evócame esa xuventud que tuve. Dire Straits, David Bowie, madre mía, recorda toda a adolescencia que era increíble. E malia que pasaron décadas, eses recordos son imborrables. O que sentes, o que pensas é como non son quen de saberme cousas agora ou de aprenderme onde vai meu fillo cada día, me costa aprender a axenda do neno e resulta que aínda o chip ese non se borrou. Nesas cancións están as claves do que imos ser no futuro. De aí parte todo o que vai vir despois na sociedade a moitos niveis. De como a música marca a biografía emocional das persoas dá boa conta un estudo científico realizado nunha universidade finesa coa que colabora activamente un equipo de investigadores galegos que son pioneiros en España en formación de terapia musical científica aplicada. E abrimos agora a fiestra cara ao exterior grazas ás nosas cámaras. Xa saben que poden consultar en directo a Ría de Vigo agora mesmo 18, 19 graus, ceo despexado, e imos cara ao norte. Na Coruña baixaron xa os termómetros, 15 de máxima, e que ese nordés aumentou a súa intensidade. Vai nos acompañar durante a tarde, unha tarde na que teremos sobre todo nubes e claros e eses chubasquiños ben retirados nese terzo máis norte. Esta sería a tónica con esa leve influencia do anticiclón que imos gañando pouco a pouco e as temperaturas máximas en leve ascenso con respecto a onte, pero é conto de pouco tempo, porque entra unha masa de aire frío que vai facer que nos teñamos que abrigar nos vindeiros días. En canto rematen os deportes, queden e vémonos despois. A presenza da biotoxina lipofílica ou diarreica provocou o peche da meirande parte das bateas de mexilón en Galicia. Prácticamente un 90% non teñen permitida a súa extracción. A semana vai empezar cun 90% dos polígonos de mexilón pechados. Non así os de ostra, os de ostra están abertos, porque a ostra tarda máis en acumular esta toxina. Estamos falando de mexilón, pero no resto dos moluscos, como digo, a ostra non está afectada, e nos bancos marisqueiros tan só hai afectadas o 20% de zonas, é dicir, que non hai en absoluto desabastecemento dos mercados e que a xente pode consumir este tipo de produtos con total tranquilidade. Unha situación que chega xusto ás portas do Nadal e que pode diminuir e afectar o traballo de mariscadores, mariscadoras e os bateeiros. E tamén pode influir no prezo dos mexilóns de cara ás vindeiras celebracións. Na Ría de Vigo, todas as bateas están inoperativas, unha situación que tamén viven na Ría de Pontevedra e na de Muros e Noia desde xa hai semanas. Agora, a ollada está posta tamén na Ría de Arousa, onde se prevé que a partir de hoxe pechen 3 polígonos bateeiros. As biotoxinas non só están afectando o mexilón, senón tamén a especies como o berberecho e a ameixa. A evolución destas toxinas determinará se aínda se pode salvar a campaña do Nadal. Un dos volcáns máis activos do mundo volveu espertar ao sur do Xapón. O Sakurajima reactivouse esta fin de semana cunha explosión espectacular. Formouse unha columna de fume e cinza de máis de 4 kilómetros de altura e lanzou rochas volcánicas a máis dun kilómetro de distancia. As erupcións deste volcán contanse por milleiros nas últimas décadas e dende 2016 está prohibido achegarse ao cráter, pero a súa contorna é todo un atractivo turístico. Así nos despedimos. Ata mañá.